Rueda reafirma o compromiso do Goberno galego coa modernización da atención primaria. Apunta que o obxectivo é acadar unha asistencia máis próxima, moderna e resolutiva. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, visitou esta mañá as obras de ampliación e reforma do Centro de Saúde de Conxo, acompañado polo conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Caamaño. O titular do Executivo Autonómico afirmou que se aposta de forma firme por consolidar un modelo sanitario público de máxima calidade, máis resolutivo e máis humano, e situou a atención primaria como eixo prioritario, ademais de afondar no novo Centro de Saúde de Conxo. A atención á saúde mental, no piso de arriba, queda todo renovado e disposto para prestar un moi bo servicio, e isto hai que encarnalo ademais, se veo aquí o responsable de atención primaria, nese plan de atención primaria, que estamos ultimando, o que xa se coñecen algunhas cousas, que polo que eu vexo, e polo que me conta o conselleiro, está moi traballado, moi falado, ten que estar ao máximo, para que funcione e para que os profesionais de atención primaria e tamén os pacientes sexan os primeiros convencidos dos cambios que queremos introducir, que van ser cambios valientes, cambios necesarios, e todo iso estará no plan global, que eu agardo que no mes de setembro podamos presentalo na súa integridade. Rueda apuntou que os traballos realizados no Centro de Saúde de Conxo son só unha parte de todos os labores realizados en materia sanitaria. Si podemos rematar o ano co centro de protonterapia preparado para entrar en servicio no primeiro trimestre do ano 27, creo que vai ser un logro e un orgullo colectivo e que, ademais, vai formar parte desta gran área sanitaria que queremos seguir modernizando. As pacientes que veñan aquí no mes de agosto, antes de que remate o mes que empeza mañán, poderán ver o cambio, unha mostra máis do que se fai cos seus impostos, que para iso os pagan, para que se fagan obras que melloren a prestación dos servicios, e eu teño clarísimo que hai unha serie de cousas que sempre teñen que mellorar, que nunca podemos decir que están completas. Hai varias, pero a sanidade, sen unha dúbida, é unha delas. Esta intervención enmárcase dentro do Plan de Infraestructuras Sanitarias de Atención Primaria, mediante o cal a Xunta investiu máis de 162 millóns de euros desde 2009 na construción ou reforma de 138 centros de saúde. Primeiro, as persoas, recursos humanos dos Sergas, profesionais, pacientes, pero despois a tecnoloxía e os edificios, que van casi nun pack, e que creo que neso se está facendo un esforzo moi importante tamén. E, por lo tanto, todo isto en conxunto é a sanidade do futuro, a Galicia calidade en sanidade, que tamén é moi importante, case fundamental, e que ten aquí unha mostra moi boa. O proxecto de renovación do Centro de Saúde de Conxo, que entrará en funcionamento en agosto, permitiu conservar o patrimonial e histórico do edificio, á vez que se renovou o seu interior, multiplicando por 2 o espazo disponible ao pasar a 1000 metros cadrados útiles. Os máis de 5.000 veciños e veciñas adscritos a este centro contarán con máis servizos e espazos máis amplos, con novas consultas de medicina de familia, enfermaría e cirurxía menor, sala de urxencias, 2 salas de técnicas e unha nova unidade de saúde bucodental.